das terrazas grandes, con Merkel, entre outras. E vamos a escoitar a que teñen de Xilón, non sodes moi partícipes. Vamos a escoitar unha música clásica barroca, espectacular. E aquí apetéceme unha cousa, a ver que os parece a todos vos, que lle dediquemos a unha persoa bastante especial nesta comunidade de San Xurxo de Carricarte. Eu penso que eles estarán de acordo que eles, e así que, queridísima Isi, esto vai por ti. Cada uno, por favor, a Luis Cristos e a Andreina Muñoz. Disfrutade. Sí, hola. Aparte de, como dice la compañera, de transportarnos a Alemania, nos vamos a transportar a la música barroca. Con Andreina, cuando quieras. Oh
cubana. Pídolle en este en especial a cuarto, a ver los de cuarto. Quinto, bueno, misma hora. Quinto, que dedes un fuerte aplauso a vosa compañera que vos vai deleitar con este baile. La bella cubana, baila Betty e Gala.
que pensades o alta que son. Son alta, verdad que sí? Os da foto verdes. Bueno, vais a complicar pola viaxe, así que como estamos cansados do globo, do barco de vela, vamos quedar un pouquiño relajados e imos escoitar varias cancións de estilos diferentes e de lugares distintos. Así que mellor, si vimos a nosa terriña, na Molita, descansamos cómodos, sobre todo moi atentos cos ollos e cas ben. Entonces iremos darlle rienda suelta a nosa imaginación, o lugar que máis nos guste. Propóñovos, despois pregunta, a ver se adivinades a que lugares son cada un dos estilos e das cancións que vamos a ver. Vamos pensar un pouco, así que por favor cantan e bailan os Mundolinos. Un aplauso. Bos días a todos e a todas. Somos o grupo Os Mundolinos e hoxe vos queremos presentar unha viaxe moi especial polo mundo. Hoxe daremos a volta ao globo, cantando e bailando, porque inda que falamos distintos idiomas e vivimos en lugares moi diferentes, todos e todas razas e culturas teñen unha forma universal de comunicarse, de festexar, de estar tristes, a música. Imos comenzar a nosa viaxe nunha terra moi lonxana, en un tempo tamén pasado, no lonxano oeste, onde os vaqueiros, despois de traballar, se reunían no salón para cantar e bailar. Marchamos cara aos Estados Unidos, pero antes necesito que cruzades o peño e poñades as mans no voso cinturón. Breaky heart, I just don't think you understand. And if you tell my heart, my breaky heart, you're not welcome to the band. And tell the world you never will regret. You can run or you can tell your friend. O español e o galego. Hai outra lingua que se asemella moito ao galego. Sabedes cal é? Sí, o portugués. E sabedes en que país se fala? Un está moi preto de nós, e se chama Portugal. O que non sei se sabedes é que o portugués tamén se fala ao outro lado do Océano Atlántico, en Brasil. Creo que hai unha clase deste cole que sabe moito deste país. Ali fai frío ou calor? Hai música moi bonita nese país, como por exemplo a bossa nova. Tamén teñen outra cosa común cos galegos,
É que lles encanta o carnaval. Pois ali ao carnaval de Río de Xaneiro nos diriximos. Por Oriente e tamén en África, en Marrocos, a música é misteriosa, pero teñen moitos instrumentos que os galegos tamén usamos como a pandeireta. En Andalucía o flamenco ten moitas semellanzas polo tempo que os árabes pasaron en España, coa música oriental, como nas 1001 noites viaxamos a Arabia. En Nova Zelanda se creou hai moitos miles de anos unha danza dunha tribu para amedrentar os guerreiros das outras tribus. A danza se foi transmitindo
de xeración en xeración, e hoxe en día a utiliza un equipo de rugby daquel país antes de cada partido. Estes días salimos moito no telediario, é moi impresionante. Imos bailar todos xuntos unha jaca. Por iso necesitamos que vos levantedes dos vosos asientos. Vamos a presentar o xefe da tribu. Cando él diga jope, todos tenéis que facer como él. E cando diga quimao, tamén. Tenéis todos que intentar hacer lo que están haciendo ellos, de baile, ¿vale? ¡Sí! Linga pakia pakia. A nosa terra galega, pero necesitamos que cantedes con nosotros.